Quizá porque estaban más concentrados en el próximo partido del domingo, con el que estrena la temporada frente a la Arosa. Los jugadores del Club Deportivo Ourense no dejaron muy buenas sensaciones ni entre el público ni en su entrenador ayer en Oira frente al Ponte, equipo al que ganaron pero en los penaltis. Para Francisco Romero fue sin duda el peor partido de la pretemporada. Non sei se foi por o campo, non porque foi, pero realmente xogamos fatal, é dicir, nada do que tiñamos preparado, digamos, un pouco, se fixo, co cual o Puente xogou ben, pasámoslo bastante mal dentro de que, oye, tampouco, digamos, que foron mellores que nós, pero realmente hai que empezar a marcar as categorías onde estamos, non? Se agora non facemos a pretemporada, malo, despois vamos a ter máis problemas. Para Romero hay aspectos en los que hay que incidir, algo necesario para marcar la categoría. De momento ha estado probando a los jugadores de los que dispone porque descarta que en lo que queda de semana llegue incorporación alguna. Creo que realmente o partido estuvo bastante igualado, así se acabou, pero por parte nosa creo que foi un partido moi malo. Ainda que xogas ben estás preocupado, imagínate se xogas mal, non? É dicir, é que hai cousas de infantiles, non? É dicir, seguimos tendo tema na segunda parte, eu creo que iba 25 minutos e non habíamos tirado unha vez a portería, perdendo un cero. Entón realmente temos que cambiar certo chip e certas cousas. Parece ser que os equipos que andan un pouco agresivos que nos crean moitos problemas. E como eu digo, é que se abrir as guerras tamén, non é só xogar en salón, tamén hai que xogar tamén en campos áridos, non? Entón, eso é o que teñen que aprender, porque senón vamos a pasar mal. El partido de ayer correspondía al torneo de la amistad.